A indiaca xógase nun campo que mide, normalmente, 15 metros de longo por 5 metros de ancho para individuais e 15 por 7 metros para dobres e mixto. Na metade, colócase unha rede de entre 2 e 2,43 metros de altura, dependendo da categoría. Para xogar, empregamos unha indiaca que está composta por unha base de goma escuma na que están incrustadas 4 plumas. As modalidades da indiaca son individuais, dobres, mixto e de equipos ata un máximo de 5x5. O saúdo entre rivais é importante, non esquezas facelo sempre. O partido comeza co lanzamento dunha moeda ao aire para decidir quen saca primeiro e o lado da cancha. O saque realízase dende detrás da liña de fondo. Hai que golpear a indiaca coa man por debaixo da pelve e ten que pasar por riba da rede cara ao campo contrario. A indiaca pode devolverse cun golpe baixo ou alto. No remate, a indiaca golpéase en salto, moi forte e en dirección ao chan do campo contrario. Na deixada, o xogador ou xogadora golpea a indiaca moi suave, cara onde non está a xogadora contraria. A indiaca pode bloquearse cunha ou dúas mans. Se non pasa ao campo contrario, pode ser golpeada polo mesmo xogador de novo. Golpear a indiaca cunha man, no saque e durante o xogo. Se a indiaca toca na banda superior da rede, o xogo continúa. Durante o xogo, a indiaca pódese bloquear. O remate pódese realizar durante o xogo, pero non despois dun saque. Está permitido e é recomendable saudarse ao comezo e ao remate dun partido. Tocar a rede ou pisar a liña do medio. Bloquear un saque. Rematar un saque. Golpear a indiaca coas dúas mans. Reter ou parar a indiaca e despois golpeala. O saque é directo. Cada vez que se gaña un punto e se recupera o saque, saca a outra persoa da parella. Podes pasar a indiaca á compañeira para que esta a devolva. O resto das normas son como na modalidade de individuais.